Meu nome é Francisco Mallo Lagoa, de profesión aparellador ou arquitecto técnico. Dedico-me á construcción, a profesión liberal. Nacín aquí mismo donde estou situado, en este rincón de Cangas, no Casco Vello, no cruceiro de Síngulis, e por aquí foi onde din meus primeiros pasos, miñas andainas, brincando de patín a patín, e movéndome por estes arredores. Ribeira e o muelle de Cangas tamén. Meu pai tamén me inculcou un pouco iso, porque meu pai fai embarcacións pequenas, é mariñeiro, claro, entón cada barco que anduvo de pesca pois facía as embarcacións, dibuixaba moi ben, e facía esas maquetas pequenas, esas embarcacións, gamelas, incluso faros, o faro da Borneira, e dedicabas a facer esas cousiñas. Entón a min veio unha inquietud tamén do dibuixo, de preocuparme por estas cousas, e pouco a pouco fui introducindo en iso. E cando eu estudiei, bueno, con máis intensidade aínda. Sempre me gustou, claro, as cousas antiguas, recopilar, porque teño recopilado tamén incluso fotografías antiguas, de rapaz, poemas. Cando empecé en aparelladores a estudiar en Coruña, bueno, pois empecé a mirar a oportunidade de facer traballos, porque collí unha optativa que foi a construcción rural galega, que a daba Manol Camaño, un profesor inquieto por estas cousas, que ten feito moitos traballos tamén, elevaba, digamos, a asignatura de rural. Entonces empecé a facer traballos ao principio sobre lavadeiros, a presentar traballos, hórreos, cruceiros, pequenos traballos, e bueno, e ao final, cando terminei, me propuxen facer unha monografía sobre a arquitectura tradicional en Cangas, a arquitectura mariñeira, o que foi a casa e máis as construccións complementarias ou comunales, rúas, espacios públicos e demais. Entón xa foi un traballo máis amplio, e bueno, que foi o meu traballo definitivo, que ao final publicouse parte do libro, A Casa Mariñeira. Tamén hai unha segunda parte que tamén a fixen, pero non se publicou, pero sigo en ela tamén pouco a pouco, que é o patrimonio que chamo horizontal, que son os empedrados das rúas de Cangas, empedrados tradicionales dos anos 1880, 1890, entonces hai bastante documentación aí, fontes, lavadeiros, alpendres, construccións feirais, cruceiros, todo o que é a construcción, digamos, complementaria, asetiva ou comunal. E por outra parte tamén, dentro do que me deixa o tempo, despois do traballo, pois agora tamén estou facendo algúns traballos dedicados á investigación da arquitectura industrial. Por exemplo, agora estou con chimineas tamén de fábricas de ladrillo, que aquí temos algunhas, en Masó, a Ballenera, en Rodeira, a de Bueu tamén. Entonces estou estudiando as formas dos aparezos, das fábricas que constituyen estes elementos, e bueno, pouco a pouco vou xuntando documentación. Igualmente tamén estou me metendo un pouco con as naves, algunhas naves tamén, as estruturas principalmente de ferro, estruturas roblonadas, que algunhas quedan en Cangas, principalmente na fábrica de Masó, e outras naves anesas tamén, máis pequenas, pero cunhas estruturas, digamos, de cerchas moi singulares. Entón aí tamén me estou, digamos, traballando en este sentido, para ter un pouco, recopilar todos os datos, mirar, un pouco estudiar as tipoloxías desas cerchas, porque non sabemos o que van a durar estas construccións, e polo tanto ter documentación antes de que se derrumbe ou que vayan a un fin non desexado todas esas edificacións. A escultura tamén é unha cousa que sempre me gustou. Fixen algunhas esculturas co tempo libre, basándome tamén aquí en un taller que ten un amigo meu, pois
de vez en cando vou ali e dedicolle un pouco de tempo. Escultura principalmente en elementos metálicos, non sei, ao mellor media dúcia de esculturas teño ahora elaboradas. Estou con algún proxecto tamén de facer algunha outra, pero eso pouco a pouco, é algo que me gusta, como soldo tamén. No meu momento estudiei soldadura e estruturas metálicas, é algo que tamén domino un pouco e bueno, me satisface facer estas cousas. Agora tamén se me meteu outra cousa, no baile galego, que me gusta, entón estou, digamos, indo a clases, é algo que me apasiona e me engancha. E tamén a música un pouco. Agora estou co tema de acordeón, estou aprendendo a tocar o acordeón, xa a miña edad, fíjate. En vez de acordarme antes, pois agora ao último momento. Entonces, bueno, entre o baile e a música folk, o acordeón, pois tamén vamos tirando horas, sacando como poidamos tempo de, digamos, das horas libres. No Casco Vello, hombre, ahora estáse rehabilitando, digamos, hai un documento urbanístico que protege estas construccións e estánse rehabilitando. Rehabilitáronse bastantes construccións, non? En un sentido, bueno, correcto. Que diría, pero temos perdido moitísimo. Do transcurso anos atrás temos perdido moitas edificacións. Quizá ao mellor un 50% das edificacións do casco histórico perderonse, ou renováronse totalmente. Fora do casco histórico, bueno, pois tamén as construccións de tipo tradicional, quizá que hai no rural, tamén a xente agora as vai valorando máis e se van rehabilitando na súa medida, ampliando, pero digamos, mantendo a súa configuración dos seus muros, dos seus cerramentos, esas fábricas que hai tradicionales, e bueno, se está traballando ben, vanse combinando, incluso a veces, bueno, pois se fan actuacións de ampliacións de viviendas de carácter tradicional, pois dándolle, digamos, a esas ampliacións un aire de contemporaneidade un pouco máis moderno para distinguir, diferencialos, digamos, das fábricas tradicionales. E, bueno, estáse respetando máis, hai máis conciencia ahora, digamos, do que había antes, anos atrás, de valorar estas fábricas, estas construccións. Respecto a este patrimonio, estas referencias que temos, estas construccións complementarias e comunales que hai, están perdendo utilidade, como poden ser os lavadeiros tradicionales, muiños incluso. Hombre, a cuestión é, digamos, conservalos. Non se trata o mellor de rehabilitalos, digamos, montar cubertas, montar, digamos, instalacións adecuadas para o seu uso ainda tradicional. Non se trata disso, sino conservalas e ser unha referencia tipolóxica de algo que existiu, de algo que foi útil á sociedade, que fixo un servicio extraordinario, pero incluso tamén os muiños, non tratar de rehabilitalos, de meterlle cubertas. Ao mellor pódese conservar acondicionalo tal como estaba tradicionalmente, pero os demais manter os muros simplemente de pedra, limpios, as mos, o que son, digamos, os reducios, existen calquer elemento que ten un muiño, e conservar esas partes simplemente, pero como referencia histórica, como efectivamente, como unha escultura. Pero, claro, xa non van a ter utilidade que tiñan antes, pero por lo menos que estean aí, digamos, no ambiente en que se construíron como unha referencia máis.